Esta mañá naceu o fillo do presidente da Xunta, Alberto Núñez Cárdenas. A parella de Alberto Núñez Feijóo, Eva Cárdenas, daba a luz nunha clínica da Coruña. Este mércores naceu Alberto Núñez Cárdenas, fillo do presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e da súa parella, Eva Cárdenas. O anuncio realizou no propio pai do neno a través dun chío no Twitter. Alberto Núñez Feijóo daba conta do nacemento do seu primeiro fillo e de que tanto o neno como a nai se atopan ben. Eva Cárdenas deu luz esta mañá na maternidade Belén de A Coruña. As felicitacións cheganlle dende todas as partes do mundo e tamén dende a comarca do Barbanza. Foron moitos os veciños e veciñas que quixeron aproveitar as nosas cámaras para enviarlle os seus bons desexos. Pasen bons días. Pois felicito, é verdad que sí. Eran anos, Pois estou contenta. Tamén felicito porque está facendo moi ben, é un gran presidente daqui para Galicia. Parece unha boa noticia. Todo o mundo ten dereito a ter fillos. Porque é a felicidade dos matrimonios é ter fillos. Enhoraboa que, en fin, pois que lle vaya todo ben. Eu tamén fui un pai e sei algo que é eso. Bueno. Enhorabuena, felicidades Albertito e Eva, de tu tía Chus. Que lle vaya ben, que se lle críe ben o neno e nada máis. Feijóo non colleu a baixa por paternidade, porén ausentarase durante un tempo indeterminado, delegando as súas competencias no vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda.